O tema da venda, vamos a ver, eu te explico, eu uso muller vin aquela yegua negra ali, que está ali, e gustoume aquela yegua, a forma dela, estuve na mirando, despois veo o homem da min, e dixeme, que, gusta xa yegua, teño para vender e tal, e bueno, dixeme, canto queres por ela? 2.500, non, 8.000 euros, despois cheguei a 1.500, e bueno, estamos aí tratando, agora quero lle cambiar por outra que teño na casa, estábamos aí antes buscando unhas fotos que teño no teléfono, para enseñarlle, e ver se podemos un trato. A feira é tudo pillaría. Se chaman feira. É como na romaría. Cada un anda o deo. Si, na feira, cada un gaña o que pode. Tanto tratante como nós. Porque cada un minto que lle parece, un dinche a verdade, a verdade na conta ninguén. A verdade na conta ninguén. O que compra sempre lle parece caro e o que vende parece pouco. Está feito así, pero iso xa che vende vello, non é que o fagamos nós, iso xa ven montado así. Isto tiña que ser un precio observado e ben posto, un precio, pero non existe eso, non existe. Últimamente, se pagan nun momento, é o mellor fiado, pero se quedan a deber, antes quedabas a deber e pagaban como bancos, pero agora iso a xente non hai formalidade nisso. Xente nova que veo agora non hai formalidade ninguna. Ninguna. Iso é verdade, porque eu acordo de fazer tratos de servellos e antes daba a man, dicía, está comprado. Esa era unha firma, como a escritura. E agora, se cada ancha arriba a volta se non volven máis. É o que hai. É así. Como dicía unha vez hai que se animar ao sol que máis quenta. Eso non, é noite.